Ola, queridos amigos e amigas de Teo. Eu son Carmen Domeche e vivo en Teo tamén como vos. E hoxe quero contarvos unha historia que aconteceu nun bosque, mesmo pode ser como este ou non sei se foi neste mesmo bosque. É unha historia de un monstro moi feo, moi feo. Tedes que imaginar o monstro máis feo do mundo. Moito máis feo. Mirade, chamabanlle o monstro peludo porque tiña pelos por todos os lados, todo cuberto de pelos, ata na lingua. Ui! Tiña unha cabeza xigantesca, un nariz enorme, unha boca chea de dentes que ocupáballe dun lado a outro da cabeza. Tiña tamén dúas grandes orellas e do mismísimo centro de cada unha das súas orellas salíalle un longuísimo brazo, un para un lado e outro para outro lado. Pois ben, este monstro non tiña corpo ningún. Aquela cabeza xigantesca estaba plantada directamente en dous pés pequenos. E era por culpa dos seus pequenos pés que non podía se mover da cova húmida e gris donde vivía, unha cova no centro dun gran bosque. E por iso só podía papar o que lograba cazar cos seus longuísimos brazos. Un verme, unha araña, unha serpe, un rato, unha unha miñoca, todo cosas asquerosas. E o certo é que o monstro non lle gustaba nada o seu menú. O monstro imaginaba poder papar persoas grandes e ben gordas dun bocao. Por iso, todo aquel que pasaba cerca da cova podía escoitar o monstro que dicía: "O primeiro que pase, vou no papar". E claro, ninguén pasaba por ali, ata que un bo día un rei que marchara de cacería con todo o seu séquito despistouse un momentiño de todo o mundo para ir a facer as súas necesidades e foi a parar á cova onde vivía o monstro. Este non perdeu un instante, alargou os seus longuísimos brazos e zas, atrapouno. "Voute papar, voute papar", dicía o monstro contentísimo. E o rei, que xa máis en toda a súa vida se vira nunha situación tan terrible, non sabía moi ben que facer, ni que dicir, ata que finalmente ocurriuselle algo e díxolle: señor monstro, non me coma. Coñezo algo que é moitísimo millor que eu para que vostede coma. Sí, que é? Nenos e nenas. Nenos, nenas, pero eu non teño un neno, ni unha nena. Eu os trairei. Ofreciuse o rei un instante. Entón o monstro peludo atou unha corda máxica do pé do rei, atouna ben forte e mandouno partir en busca de algún rapazo ou algunha rapaza. O rei marchou cabalgando. Cando estivo fora do bosque, baixou do cabalo, sacou unhas tesouras da súa mochila e dispúsose a cortar a corda. Pero cal sería a súa sorpresa ao comprobar que aquela corda era imposível de cortar. E o monstro peludo, que podía velo e escoitalo todo a través da corda máxica, non cesaba de repetirlle unha, outra e outra vez: non me engañes, que si non, voute papar. Así que o rei seguiu cabalgando. Pasou polo pobo, pero no pobo non veu ni un rapaz ni unha rapaza. Pasou pola biblioteca, nada. E de repente, alá lonxe, moi lonxe, no horizonte, divisou unha nena. Achegouse hasta ela ao galope. E que horror o comprobar que aquela nena era a pequena Lucila, a súa propia filla, que tiñase escapado do pazo para ir a mercar lampeiradas.
O rei regañouna furioso. A tiña prohibido marchar do pazo, a tiña prohibido mercar lampeiradas, e ainda por riba contoulle o problema que tiña co monstro peludo, que a través da corda máxica non cesaba de repetirlle unha, outra e outra vez: tráeme esa nena, que si non... Xa sabedes o que lle pasaría. Así que Lucila mirou para o seu pai e díxolle: está ben, papá, iré moi gustosa xunto ao monstro para que me coma. O rei montou a Lucila a grupa do cabalo e partiron ambos os dous cabalgando velozmente ata chegar á cova onde vivía o monstro peludo. Cando chegaron alá, o monstro mandou a Lucila que sentara nunha pedra frente a él e o rei que marchara por onde viñera. Así que alá estaba Lucila, sentada na pedra, moi caladiña, cas mans tras as costas, e mirando o monstro de arriba abaixo e de abaixo arriba. O monstro peludo díxolle: non pareces moi feliz. Porque pícame o nariz. Cosa, como te atreves? Depílate os percebes. E que o monstro tiña unos dedos gigantescos cheos de pelos que semellaban enormes percebes. Arrepentiraste diso? Ui, cheirante os pés a queixo. Nena, eu vou te ensinar. Os pelos do padal. Mira que a min non me engañas. Cepíllate as pestañas. O monstro peludo comenzaba a poñerse furioso e que non lle gustaba nada que lle tomaran o pelo, precisamente a él, que tiña tantos. E díxolle: está ben, rapaza, vou contar ata 3 para que cales. A de 1. Dá a volta aceituna. A de 2. Esperareiche na lúa. A de 3. Volvereime do revés. Oh, rapaza, así é como vos educan as princesas. Eres a filla dun rei ou a filla dun bandoleiro? A solución a levo escrita no traseiro, dixo Lucila, levantándose a saya e mostrando o cu o monstro peludo. Ai, isto xa foi demasiado para o monstro, que empezou a dar voltas e reviravoltas para diante, para atrás, para un lado e para outro lado. E de repente aquel terrible monstro comenzouse a encher tanto que estoupou. E do monstro peludo saíron montones e montones. Sabedes de que? De bolboretas e de flores de cores. E baixo a pel do terrible monstro apareceu, ai, o máis guapo príncipe que ninguén poda imaginar. E díxolle a Lucila cun sonriso cautivador: ti me tes liberado. Estou entusiasmado de un pérfido consuro, chamome Arturo, que me tiña prisioneiro. Te son sincero, querrás casar conmigo? Non teño pelos no ombrigo. Imos ser moi felices, nin tampouco nos narices. Lucila, que estaba un pouco sorprendida de que daquel monstro tan terrible aparecera un príncipe tan riquiño, pois decidiu que sí, que ia intentalo, que marcharía con él. Así que saíron ambos os dous a lombos dunha das máis gigantescas bolboretas que saíra do monstro peludo e deron a volta ao mundo, que sei eu que cantidade de veces. E colorín colorete, pola chimenea fose un foguete. E colorín colorado, este pelo está rematado. Chao, tenses! Biquiños, ¡mua! ¡Chao!